tres. Primeiro, como fixemos na comisión, quero agradecer o ton da ponencia, que se fixera correctamente, cun debate adecuado, aínda que non chegásemos a acordos, porque, desgraciadamente, isto non sucede en todas as ponencias e tamén hai que poñerlo en valor. Sen embargo, o meu grupo síntese decepcionado coa oportunidade perdida de desenrolar unha legislación avanzada en protección dos dereitos das lesbianas, gays, transexuais, bisexuais e intersexuais e da súa visibilización social. A proposta do PSDG era unha proposta bastante completa, aínda que obviamente nos pensábamos que podía ser mellorada en algúns aspectos ou que modestamente intentamos contribuir coas nosas enmendas. Sen embargo, a ilóxica da lógica parlamentar fai que unha vez aprobada a toma de consideración esta pase a mans do Partido do Goberno, Partido Popular. O resultado non é só que a maioría das nosas emendas, sobre todo as que teñen máis peso, non fosen aceptadas, senón que aceptando as do propio Partido Popular, a lei quedou totalmente desvirtuada. E se ben, obviamente, é certo que partimos dunha base na que non temos ninguna legislación nesta materia e calquer mellora podería ser vista de maneira positiva, o resultado, desgraciadamente, é un texto legal moi baleiro onde a Xunta de Galicia non contrae demasiadas obrigas, case un brinde ao sol, porque realmente non compromete a nada. O Partido Popular mudou a tonome da lei, eliminando a visibilidade, paso fundamental para a normalización posterior. Cambian a transposición de motivos, eliminan a maioría das definicións, evitando dicir que é ser homosexual, bisexual, heterosexual ou transexual, semellando que falando dunha lei do colectivo LGTBI se lles fixese incómodo ata nomealos na propia lei. Eliminan varias definicións de discriminación e eliminan tamén a carga de prova. É dicir, as vítimas de agresións de discriminación continuarán a ter que ser as que demostren ser vítimas e ser acosadas. Eliminan do texto o que se refire a que os colectivos LGTBI participen e sexan consultados para o deseño das políticas públicas. Polo tanto, danlle as costas ao pobo porque non mantén contra estas persoas na elaboración de políticas públicas nin sequera naquelas que lles atinxen e lles concernen directamente. Eliminan a mención expresa as persoas LGTBI tamén dentro dos corpos de seguridade do Estado. E aínda peor, néganse a probar que existan protocolos ante as agresións. Algo básico e esencial tanto para o persoal sanitario como para a propia policía e para o persoal de xustiza. Protocolos como hai no caso da violencia de xénero, non é nada extraterrestre, é algo necesario. É mínimo para actuar correctamente e garantirle as vítimas, ademais, unha correcta atención. Pero se lles nega. Eliminan tamén da proposta inicial o que fala de recuperación da memoria histórica das persoas LGTBI. Porque o Partido Popular, todo o que sexa a memoria histórica, lle sobra e lle parece pouco importante honrar aquelas persoas masacradas pola súa condición sexual durante o rexime fascista de Franco. Eliminan tamén a realización dun informe sobre os colectivos en materia de diversidade afectivo sexual como son tratados na televisión de Galicia, recordamos que a televisión pública. E o peor de todo, eliminan o réxime sancionador desta lei. Iso tradúcese na práctica en que calquer conculcación dos dereitos das persoas LGTBI contidos nesta norma non vai ter ninguna sanción nin repercusión para a persoa agresora ou discriminadora. Non só evitan facer os protocolos ante as agresións, senón que non pensan nin castigar a discriminación LGTBI. Polo tanto, unha lei que non obriga e que non sanciona a que na incumple. Polo tanto, unha lei que na práctica queda inutilizada. Non aceptaron tampouco as emendas da Alternativa Galega de Esquerda que eran, paiso noso suizo, bastante importantes nalgúnas materias. Como xa comentei na comisión, non ten sentido que as persoas intersexuais non estén contidas neste texto legal. Nese senso, presentamos emendas, pero tampouco foron aceptadas, alo menos ao todo agora. Para señorías que descoñezan a intersexualidade, xa se comentou aquí,
comprende varios síndromes genéticos onde hai variabilidade nos caracteres secundarios e nos genitais da persoa con incongruencia entre o seu sexo genético e cromosómico e a expresión que se manifesta na súa persoa. Fai uns meses aprobouse unha iniciativa a favor de tratar a Charlotte, que é unha muller con síndrome intersexual, e aprobouse unha iniciativa de tratala a cargo da nosa sanidade, tal e como xa sentenciou o propio Tribunal Supremo, a pesar de que a Consellería de Sanidade se nega a acatar esa sentencia e a recurriu en múltiples ocasións. Por iso nos parece unha incongruencia que agora non se acepten a estas persoas e se lles exclúa desta lei. Por certo, que a situación desta persoa non só non mellorou, sino que non parou de empeorar, porque obviamente sigue na mesma situación e a súa depresión se agrava cada vez máis. Non se aceptaron as emendas tampouco en relación ás penitenciarías, para que non se lles obrigue ás persoas trans e intersexuais a ingresar en módulos de prisión alleos á súa identidade de xénero. Como tampouco se aceptou a emenda que propuña a creación dun plan de emprego para estas persoas. As persoas transexuais e intersexuais saberán vostedes que teñen moi difícil a súa inserción laboral e vostedes negáronlles esa axuda. Foméntase, polo tanto, a súa exclusión social a que xa se ven abocadas e abocados na actualidade. Rexeitaron tamén vostedes que nos estudos conducentes aos títulos de profesións sanitarias se regulase e se estudase a realidade LGTBI para dar unha mellor atención sanitaria. Polo tanto, estas persoas quedan excluídas unha vez máis do dereito pleno á saúde en igualdade de condicións que temos o resto de galegas e galegos. Porque, señorías, eu son sanitaria, diplomeime fai menos dunha década e non hai formación sobre as medidas particulares de prevención e promoción da saúde no colectivo. E non só iso, sino que a transexualidade todavía se está a explicar como unha parafilia, algo totalmente incrible no século XXI. A maioría do persoal sanitario, se non é por interese ou vontade propia, non ten formación específica, por exemplo, de como se poden contagiar enfermidades dúas mulleres que manteñen sexo entre elas, ou de como son, por exemplo, as intervencións cirúrxicas de reasignación de sexo. Non hai nas carreiras, nin nos ciclos de formación profesional, ninguna formación específica sobre este tema, pero vostedes tamén negaron introducilo no texto legal. Igualmente, vostedes aceptaron crear unha unidade de referencia en saúde para as persoas transexuais que non para as intersexuais, pero, sen embargo, non aceptaron garantirles a estas persoas o acceso a tratamentos médicos, psicolóxicos e cirúrxicos de reasignación de sexo. Polo tanto, non sabemos se se vai quedar nunha declaración de intencións, porque vai ser unha unidade de referencia se é que chega a constituir, pero sin tratamentos garantidos. Polo tanto, para que ter unha unidade se non llevamos a poder ofertar ningún dereito sanitario? Tampouco aceptaron garantir por lei o acceso ás consultas e tratamentos de reproducción asistida ás mulleres lesbianas e bisexuais. Non entendo o motivo, xa que o propio Partido Popular aducía algunha vez que xa estaba garantido por lei, polo tanto non debían ter ningún problema en plasmalo en un texto legal. O problema é que non queren plasmalo en un texto legal por si en algún momento poden retirarlo. Algúnas mulleres non lles deixan abortar e a outras mulleres vostedes non lles deixan parir. En resumo, xa para ir concluindo, por todos estes motivos mantivemos vivas as nosas emendas, por se todavía vostedes queren intentar mellorar algo o texto. Ainda así, con todo, as amputacións de artigos tan importantes como mencionei, como son a creación de protocolos de atención, a participación dos colectivos LGTBI nas políticas públicas e, sobre todo, a eliminación da visibilización e do réxime sancionador, fan, xunto coa modificación de múltiples expresións no texto que mudan o sentido da obrigatoriedade das medidas contidas a un sentido que simplemente de fomento de medidas, é dicir, prácticamente o goberno non queda atado a nada,
non ten obrigatoriedade de nada, fan que o resultado desta lei sexa só de utilidade prácticamente para os titulares de prensa, que serán esquecidos, se non é, supoño, polo traballo da oposición, dentro de medio ano, un ano, dous anos, cando estas políticas sigan sen desenrolarse e non existan medidas, ningunhas contidas nesta lei, que lles obriguen a vostedes a facelas. Cando volte a haber discriminación, agresións, e a lei quede só en boas intencións que non van protexer as vítimas, porque non se vai a sancionar ni sequera a quen discrimine. Señorías, os dereitos son ou non son, máis nada.